Este é o estado en que se atopa o camiño de acceso ao Castro de Baroña, en Porto do Son. O paso de maquinaria pesada para acondicionar unha finca da contorna provocou danos no empedrado do camiño tradicional que conduce ao xacemento. Asociacións ecologistas en defensa do patrimonio deron a voz de alarma ao ter constancia dos feitos. O alcalde e técnicos do Concello desplazáronse ata a zona para supervisar os posibles danos. Tamén os responsables da empresa madeireira e o propietario da parcela que encargou os traballos, que xa manifestaron a súa vontade de repoñer o camiño o seu estado orixinal. Nun principio, semella que a afectación pode ser superficial. Haberá que agardar a que finalicen os traballos de limpeza ordenados polo Concello para proceder a unha avaliación completa do estado do camiño tras a retirada da lama. Dende o Concello informaron de que xa están a traballar na elaboración dunha ordenanza que garanta que os propietarios que realicen a limpeza de fincas a que obriga a Lei de Montes deberán conservar os accesos tal e como estaban e repoñer os elementos que puideran resultar danados. Non é a primeira vez que o paso de maquinaria pesada ocasiona danos en xacementos arqueolóxicos da comarca. Hai exactamente 2 meses dábamoslle conta da desfeita ocasionada na necrópole dos Campiños en Rianxo. A realización de labores forestais na zona levou por diante a metade dun dos túmulos.